textos anónimos como este, un texto anónimo Marai, sería un epitafio dun escritor anónimo. Os Marai eran un pouco de Asia Central, despois hai unha explicación sobre eso. Este é o texto. Mentres me preparaba para o combate, o vento trouxome a primeira frase dunha fermosa historia. Para conservar o meu mellor verso, conto yo unha pequena que colle auga no mar Aral. Sei que o verso vai ir medrando con ela e antes se a secar ese mar que perderse a nosa canción. Morro contento na batalla cos tártaros porque sei que puxen o meu único tesouro a salvo. O texto di do pobo Marai de Asia Central só se conserva unha canción de autor anónimo. Os Marai foron exterminados pola horda Nogai tártara. E por último deste texto, para mostrar como o contrario do libro anterior, do Bestiario dos Descontentos, en que comenzaba con textos retóricos, moi líricos, épicos, e se iba facendo cada vez máis sinxela, escrita e máis sintética. Este libro, ao contrario, vai se facendo cada vez máis un libro de prosa e ao final acaba sendo prácticamente un libro de relatos escritos en prosa poética. E este é un texto que é un exemplo deso, un texto relativamente longo, e, bueno, como digo, está a medio camiño entre a poesía e a prosa. É sobre un poeta francés interesante, un poeta extraño, pero non particularmente coñecido, Marc Papillon de las Fries, e conta a historia esta. Moitos se extrañaron moitos de que eu, Marc Papillon, o capitán de las Fries, despois dunha vida de lume e furia, de crimes incontables e rapinas nos campos de Francia, morrese como un cristián devoto, confortado polos auxilios espirituais e recitando a oración que eu mesmo, poeta, nos meus últimos anos, compuxera piadosamente. Extrañou que eu, a besta das compañías libres, o soldado fornicador e sacrílego, o rival de toda piedade, o can da guerra, puidese acochar intacto ese tesouro de humildade e arrepentimento. E, en cambio, que fácil resultou. Diante do crego non tivera máis que lembrarme das miñas víctimas. Así, axeonlleime e supliquei como a tantos católicos e protestantes se tiñan axeonllado diante de min e suplicado polas súas vidas sen éxito. Confesei, finxindo o mesmo xesto de terror que mostraban aqueles que eu facía confesar antes de rebenarlles o pescozo como os cochos para que me dixeran onde acochaban as moedas ou as fillas. E xa que había que rezar, recei, e tampouco me custou tanto a min que ven de vellos, de nenos e mozas, de brancos pescozos e ollos inundados, vir a rezar así, postrados diante miña, como eu naquela hora estaba postrado perante Deus. Miséricorde de Dieu, pardon à mes erreurs, je ne me répands un cri, un tourment, et je plaide. Et ma constante foi est en toi se fondé. E entón foi cando comprendín canto nos parecíamos, ele máis eu, e como o noso traballo non era tan distinto. E vin a imaxe e semellanza, como di no seu libro, e imaginei no vestido de soldado das compañías libres, e armado con pica e arcabuz, percorrendo comigo os dous xuntos o país nos días de San Bartolomé, das 8 guerras hugonotes e dos 3 Enriques, polo Poitou, polo Perigord e as provincias neutrais, e entendín que como a min, el, Deus, era clemente cos homes duros e inflexible cos débiles, cos enfermos e cos que non se saben defender. E morrín feliz, como cando nos meus anos mozos, iluminados os rostros polo cariño do lume de campamento, bebíamos os camaradas os sones das compañías libres. Cínico, evidentemente. E quería xa para rematar ler un texto que é de prosa realmente, é un dos meus libros de relatos, pero para mostrar precisamente esta idea de que para min a poesía, digo no meu caso, creo que a poesía, por suposto, é un xénero moi singular dentro da literatura, o que eu teño un enorme respeto, quizás por iso non me considero poeta, pero penso que aparte dun xénero é un xénero que contén certas técnicas que se poden adoptar nos outros xéneros literarios e que de feito se adoptan. Eu utilizo a poesía sempre, de alguma maneira, nalgúna dose en todo o que escribo. Teño un libro que se titula Ruido, relatos de guerra, que son relatos que transcurren na guerra da Yugoslavia, que cando saiu, recordo que varios críticos decían que se notaba moito que era xornalista, porque tiña un estilo xornalístico. A
mí parecía disparatado, non ten un estilo xornalístico en absoluto, como agora se poderá ver, mas dentro do contrario, ten un estilo literario no que a poesía, o estilo que acabamos de ler, ten unha enorme importancia. Vou ler simplemente un fragmento do comezo dun relato que se titula Zoolóxico, para que se vexa como hai unha continuidade no meu traballo de escrita. O que se conta é un episodio que eu vi, o zoo de Oslo, que foi bombardado, estaba na fronte, era un espectáculo dantesco. O relato está baseado neso, ainda que é un relato de ficción. Entrei no patio do zoo. A noite era de cor vermello, un rubí intenso e brillante, os rubidos reflectores das bengalas. En medio dun ruido enxortecedor das explosións e os disparos de arma lixeira, as balas trazadoras de cabeza verde estouraban como vasos rotos nas paredes e nas ventás, deixando no aire un rastro de fósforo. A terra fría e húmida tremía co ritmo mecánico e monótono dunha fábrica cada vez que un obús era disparado desde outro lado da liña de fronte. Era como a patada dun deus, que resoaba xorda nas entrañas do mundo e gabeaba polas raíces das casas, sacudíndose furiosa por todas partes. Despois de horas e horas deste castigo ininterrompido, o ruido dos obuses parecía o son do motor do mundo, cando un o escoitaba no refuxio escuro. As liñas de fronte son caprichosas, están trazadas por unha man nerviosa na oscuridade. En Oslo, a liña pasaba preto do zoo da cidade. A JNA, o exército yugoslavo, fixera retirar a milicia croata ata ali, e agora o zoo era un punto estratégico defendido por un pequeno destacamento das HOS, unha milicia, e a SMU, a Forza de Policía Militar. A artillería batía arreo no perímetro do zoo e polas noites as milicias irregulares, os chemics barbudos e crentes, facían internadas ata as mesmas portas do complexo en ruínas para deixar caer bombas de man polas ventás. Os animais seguían ali mentres tanto. A maioría non era posible trasladalos a outro lugar máis seguro. Tampouco había con que alimentalos. Agonizaban nas gaiolas, estarrecidos polo ruido. Nesta visita aos círculos dantescos acompañábame o comandante Hervé como un Virxilio escuro. Como a él, era un poeta maldito, pero a súa maldición buscara a él mesmo. Tratábase dun mercenario franco-alxeriano, un tipo sensible, culto e criminal. Amaba a poesía de Whitman e Primer o Gatillo. Era a terceira vez que nos encontrábamos en distintos lugares do mundo. Xa nos coñecíamos. Aquela era a súa poesía e estaba feliz, sorrindo coa boca e o ollo que ainda lle quedaba este cíclope en uniforme negro da HOS. Íame explicando o zoo e o que había en cada gaiola, como nunha absurda visita guiada iluminada pola artillería, mentres por riba das nosas cabezas pasaban zumbando as balas con ese son seco e case metálico como a de arame.